A AMPA do CEIP de Escarabote vende poñer en marcha unha orixinal iniciativa para converter o colexio boirense nun centro cardioprotexido. A través da venda de pulseiras solidarias deseñadas por Cucuxumuxu financiarán a adquisición dun desfibrilador, un equipo antiasfixia e a formación necesaria para o persoal encargado de usalo. Nós temos que vender unhas pulseras, serían estas, que podedes ver, diseñadas por Cucuxumuxu, diferentes cores, temos que vender 800 pulseras e a cambio nos darían un desfibrilador, un sistema de antiasfixia por atragantamento e unha formación para a xente que estea, para que o aplique os medios, pois é homologada tamén pola xente de Galicia. A acollida non puido ser mellor e as 400 pulseiras da primeira fase esgotáronse en cuestión de días. Agora veñen de recibir a remesa final que lle permitirá acadar o seu obxectivo. Tivemos un éxito grande gracias aos pais que desde o primeiro momento pois colaboraron, xa os pais, os avós, as nais, os tíos, os primos, toda a familia realmente xa desde o primeiro momento se involucraron e empezáronos a comprar casi, bueno, a primeira tanda en nada, en unha semana ou e pico a vendemos. Agora estamos na segunda tanda de outros 400 que, como siga este ritmo, esperamos, en pouco tempo xa vendelas todas e cumplir o noso objetivo, que é ter o material. Os interesados en adquirir algunha destas pulseiras e colaborar coa causa poden pasarse polo colexio ou contactar coa AMPA para reservar a súa. Pode vir polo centro, eso si, a ver, normalmente as campañas son a nivel, todo o mundo nos conoce, en Escarabote, no Concello de Boiro, pois, se alguén do Concello, pois, sabe de alguén de Escarabote que este aquí no colexio, pois pedírnola, as pulseras, están encantadas tamén, pois animar, como somos o primeiro centro do Concello, que temos este proxecto, que estamos neste proxecto Salvavidas, pois animar a outros centros tamén, pois que se sumen, sabemos que é importante, desde aquí tamén daremos toda a información e axudalos en todo o que podamos para que o leven a cabo tamén. Precisamente a idea xurdiu a través do exemplo do Colexio de Frións, en Ribeira, pioneiro en desenvolver esta iniciativa, converténdose así nos dous únicos centros educativos de toda a comarca que participan no proxecto Salvavidas.